Persoas coñecerán a provincia neste mes de outubro grazas a Kilómetro Cero, pero este programa da Deputación vai moito máis aló, xa que crea emprego e contribúe a manter 3.000 postos de traballo directos e indirectos das empresas e autónomos colaboradores. Dentro da posta en valor da riqueza medioambiental de Lugo, onde o 55% do territorio é reserva da biosfera, todas as rutas de Kilómetro Cero están recollidas nun libro que foi presentado nun acto multitudinario na área recreativa dos Robles. Preto de 1.000 persoas asistiron á presentación do libro, que recolle 127 rutas. Delas, 88 recorren a provincia de norte a sur, 14 están centradas no deporte e na multiaventura e 25 discorren polas 4 rutas xacobeas que atravesan a provincia. Algúns sitios xa os conozco, pero outros non os conozco, ainda espero conocelos. Non conocía a zona de Fonsagrada, un ambiente todo moi bonito, unha comida moi boa, uns paisajes moi bonitos, todo o museo moi ben. Eu creo que, bueno, como por un 10. Dar a coñecer os atractivos de Lugo e poñelos en valor é clave para o futuro económico da provincia. O turismo ten que ser unha das pezas fundamentais do desenvolvemento da nosa provincia. O presidente da Deputación, que presentou o libro xunto co alcalde de Lugo, destacou o papel que desempeña Kilómetro Cero na creación de emprego e no mantemento dos 3.000 postos de traballo directos e indirectos das empresas colaboradoras. Xente que traballa na hostelería, nos restaurantes, nas estacións de servicio, no mundo do transporte, no mundo da artesanía, no mundo das actividades fundamentalmente do pequeno comercio, que é a base económica desta provincia, é onde actúa todo o negocio do Kilómetro Cero. Grazas a Kilómetro Cero, os autónomos e pequenas empresas acadan unha promoción que non poderían asumir por si mesmos. O que máis importa é a publicidade, que nosotros non damos chegado a facer unha publicidade porque nos sale moi costoso. Entonces, isto é unha publicidade de boca a boca, que todos falan, estivemos na Casa Cazoleiro e comemos ben ou gustounos. Pero ademais dinamizas a economía destas zonas nos días e tempadas nos que hai menos negocio. Por ser en días laborables, en días sobre todo en temporada de inverno, setembro, outubro, pois en marzo, abril, pois notase moito, dinamiza moito a zona. Algunos falan de volver, o sea, concretamente, pois cando veñamos por aquí que a familia que hai volver, non se preocupa volver por aquí e tal, lo dice moita xente, non? Eso de queda, pois eso, sobrado dos paisaxes, da gastronomía que se come. Nós volvimos, repetimos todo, con amigos despois para verlo outra vez, e para comer e para pasalo ben. Pero este programa vai moito máis aló e tamén dá a coñecer oficios tradicionais. O noso traballo, a verdade, non está moi valorado. Entonces, pois, desta maneira é unha maneira de darnos a conocer e de que a xente conozca o traballo das redeiras. Ademais, acumúlanse numerosas anécdotas, como unha sobre as mareas na ría de Ribadeo. Oiga, señor, todavía temos riego, Non pensamos que isto non queda seco, é imposible. Bueno, pois tuven que levar a un señor, a un mariñeiro, e mire, cando chegamos a Ribadeo, isto é así, e por fin. Pero así todo iban desconfiando, sí. E moitos detalles, pero parece ver eso, que agora que se leva xente fora das aldeas. Todos os asistentes recibiron cada seu libro de Kilómetro Cero, un programa pioneiro en España que está incluído dentro do programa europeo Lugo 2 e financiado nun 70% pola Unión Europea e no 30% restante pola Deputación. A Xesón de Lugo comezou oficialmente o curso esta semana. O acto de inauguración estivo presidido este ano por Álvaro Agustín, director xeral de Telecinco Cinema e produtor dos films máis taquilleros do cine español, como A Celda 211, Ágora ou Spanish Movie. O centro formativo, o único da provincia no eido do audiovisual, cubriu por segundo ano consecutivo a totalidade das prazas que ofrece. É que a Fundación TIC ofrece ao seu alumnado prácticas en máis de 60 empresas para facilitar a súa inserción laboral. Os alumnos da Escola de Imaxe Son de Lugo seguiron con interese a análise que o director xeral de Telecinco Cinema fixo da situación que atravesa o sector cinematográfico neste país. Afrontar os proxectos con ilusión e arriscar foron algúns dos consellos que Álvaro Agustín ofreceu no encontro que mantivo no Pazo de San Marcos cos estudantes da EIS. Creo que la situación ahora mismo es muy complicada, como decía. El riesgo económico es muy importante, pero sabiendo medir los pasos y sabiendo con sensatez ir dando los pasos adecuados, yo creo que se puede minimizar. O directivo de Telecinco, responsable da produción de 3 das películas españolas máis taquilleiras, Ágora, Celda 211 e Spanish Movie, desvelou aos futuros profesionais o segredo para acadar o triunfo. Quizá el consejo mejor que se puede dar a alguien que empieza en el mundo del cine y de la televisión es aprender a ver quién está al otro lado de la pantalla. Y la clave fundamental, que a la vez es la más difícil de este negocio,
es conectar con el público. A participación dun profesional de éxito como Álvaro Agustín na inauguración do curso académico da EIS de Lugo afondou no ánimo dos alumnos. Pode ser un referente, ver unha persoa que ven a facer unha charla e que ten un posto de traballo tan importante, pois anímate a intentalo ti tamén. Lo que más me gustó fue la perseverancia, lo que dijo de la perseverancia y la ilusión, que hay que poner mucha ilusión a cualquier cosa. A Escola de Imaxe e Son da Fundación TIC cubriu por segundo ano consecutivo todas as prazas dos 2 ciclos formativos que imparte. Desde a súa apertura no ano 2003, os máis de 125 alumnos que cursaron estudos superiores neste centro acadaron un alto índice de inserción laboral. A 14ª edición de Arte San Froilán acolle 26 postos de profesionais de distintos sectores procedentes de toda Galicia, Asturias e Portugal. Desde que a Feira de Artesanía que organiza o Centrad se ubica na Praza de Anxo Fernández, tras a Casa Consistorial, o número de participantes vai en aumento. O obxectivo dos organizadores é impulsar os oficios artesanais na provincia, aproveitando a afluencia de visitantes que se achegan a Lugo durante o San Froilán. Con esta mostra nos despedímonos ata a vindeira semana. Que sexan felices. Grazas por estar aí. Arte San Froilán amosa unha gran variedade de pezas feitas cos máis variados materiais. Mi material original es el vidrio reciclado. Trabajo con mi esposa y de poco hemos visto que hay mucho más material para reciclar y por eso hemos ido sumando, hay plástico, hay metal, no solamente trabajamos el vidrio, pero en general todo reciclado, ¿no? Hai pezas, como te diría, que solamente son pezas únicas, como poden ser as de atrás, que teñen un prezo un pouco máis tal, pero, bueno, oscilan desde os 60 para baixo. Este ano o Centrat recibiu máis de 100 solicitudes de artesáns galegos do resto de España e Portugal, dos que tivo que seleccionar os 26 que participan na feira. É a primeira vez que participo, pareceme unha boa oportunidade para darme eso a coñecer, os produtos, con toda a xente que pasa nestas datas, e bueno, espero que guste. O que pretendemos é manter a tradición, recuperar oficios tradicionais, recuperar ese valor engadido que ten a artesanía que non se perda mantelo no tempo. É complicado a veces porque non podemos obviar que detrás de cada peza hai moitísimas horas de traballo que é o que lle dá realmente valor á artesanía e nos queremos potencialo. A calidade do labor destes artesáns e dos seus produtos é valorada polo público que visita Arte San Froilán. Estas cousas, como non se ven a cotío, pois tamén, e a artesanía, pois é unha cousa que valoro tamén, non? E entón gústame moito. Siempre intento venir e este año pues todo es bonito, la verdad. A mostra, cuxa entrada é gratuita, permanecerá aberta ata o remate do San Froilán o martes día 12.